E hoxe teño que contarche que se aínda non te recuperaches do temporal destes días, chega unha nova borrasca de grande impacto, Ingrid, que xa se vai deixar notar pola tarde cunha fronte moi activa, con avisos na metade occidental e tamén con moito vento. Tamén boa parte de Galicia vai estar durante a tarde en aviso de nivel amarelo, pero peor deste novo temporal chegará o venres, coa incursión de aire frío, con precipitacións bastante frecuentes e coa cota de neve en claro descenso entre os 400 e os 600 metros. Fala a EMET que vai estar en aviso todo o interior de Galicia, polo tanto, moita precaución, acumulados entre os 2 e os 5 centímetros por riba dos 600 metros, con especial incidencia nas zonas de montaña do leste de Lugo e de Ourense, onde o nivel de aviso será laranxa, pero a situación máis complicada, o nivel extremo de aviso volverá a activarse no litoral galego polo vento e polo mar de fondo. Polo tanto, moitísima precaución non só para as próximas horas, tamén para as próximas xornadas.